Bo día a todas e a todos os compañeiros e compañeiras da corporación, o persoal da casa e as persoas que seguides este pleno tanto aquí no Salón de Plenos como a través da canle de YouTube. Ben, imos a dar comezo a este pleno extraordinario nos asuntos da convocatoria. O primeiro punto é a aprobación da acta da sesión anterior. Non sei se queren comentar algo. Aprobamos a acta por unanimidade. O punto número 2 é o expediente 1811 do 2026, modificación de créditos, e para expoñelo paso a palabra á señora Hijo. Hola, bo día a todos e a todas. Para poñernos en contexto, a modificación de créditos xa se trouxo ao anterior pleno, pero ao detectarse unha diferencia nunhas cantidades decidimos entre todos retirar o punto para volver a revisalo ben. Non é certo que fora un descuadre de máis de 200.000 euros, como indicara no seu momento o portavoz do Partido Popular. A diferencia real non chegaba aos 6.000 euros. Non obstante, a cantidade que se propoñía aprobar no suplemento de crédito era correcto. O erro estaba no dato dos créditos finais. Hoxe traemos unha nova proposta. Unha vez correxida a duplicidade dunha partida que se testou na Comisión Informativa, propoñemos incorporar 2.061.561,49 euros do remanente de tesourería, que neste momento ascende a casi 6 millóns de euros. No certificado da Comisión Informativa figura no punto segundo dúas liñas que deben coincidir, por certo, e sería o total das modificacións 956.273,08, o suplemento de crédito que se propón son 2.061.561,49 euros, polo tanto, a consignación definitiva resultante sería 3.017.834,57 euros. Con este suplemento de crédito financiamos 27 actuacións concretas, todas elas necesarias, definidas e pensadas para dar resposta ás necesidades do noso concello. O redor do 41% deste suplemento, que son uns 890.000 euros, destínanse á mellora de infraestructuras e espazos públicos. Por exemplo, o asfaltado de diversas rúas, plan de orellas previsto no plan de mobilidade, o soterramento e cableado na Praza da Mariña, colocación dunha varanda na rúa Camiño Real, obra no Punto Limpio ou para a expropiación urbanística do suelo dotacional xunto ao hospital. En equipamentos e servizos destínanse uns 500.000 euros. Aquí incluímos a reforma da biblioteca municipal e o mobiliario, a construción de aseos públicos no Parque Rosalía de Castro, a renovación de mobiliario e instalacións en centros deportivos, compra de casetas de madeira, a mellora enerxética do local de súa fonte, a creación dunha cociña na Praza de Abastos ou reparacións no Barco Museo. En parques e zonas verdes destínanse ao redor de 400.000 euros. Falamos, por exemplo, da remodelación do Parque Tíjola, unha tirolina no Parque Súa Fonte, unha escultura de homeaxe ao náufrago, a construción dun lavabo público e dunha pérgola no Parque Rosalía de Castro e a reforma dos baños da Praia da Marosa. Tamén hai outras actuacións como a sustitución do semáforo do cruce do Campón, inmobilizadores táser para a policía local, a reposición de créditos de atrasos salariais, para unha posible previsión de reclamación contractual de Espina Delfín ou para unha partida para atender o novo convenio de xantar na casa. O que propoñemos é aproveitar parte do remanente de tesourería para seguir mellorando Burela, investindo en espazos públicos, en cultura, seguridade, accesibilidade e servicios que repercuten directamente na calidade de vida da nosa veciñanza. É unha proposta útil, responsable e pensada para seguir avanzando como vila. Agardamos, por tanto, contar co apoio desta corporación. Gracias. Señor Rouco. Sí, moitas gracias. Antes de comenzar co debate deste punto único da orde do día, dende o Grupo Municipal Popular queremos dar a posibilidade a doña María del Carmen López Moreno, titular da Alcaldía, que retire do punto da orde do día este asunto, por incompetencia na toma de decisións desta Alcaldía en asuntos directamente relacionados con este expediente. No, continúe. Ben, entendemos que ou non é consciente ou é consciente fainos a vendas. Ben, esta solicitude que traen vostedes aquí, este expediente, basease na toma de decisións unilaterais
da titular da alcaldía, plasmada en algún dos documentos que forman parte deste expediente, e que, como dicimos, afectan directamente á proposta que vostedes traen aquí. A titular da alcaldía, tal e como reflexa a providencia da alcaldía, asinada con data 2 de xullo do ano 2026, arroga a capacidade dun desistimento do expediente 1322/2026 que se trouxe ao pleno ordinario o pasado xoves 28 de maio do ano en curso, e que tal como reflexa a videoacta dese día, se someteu a votación a súa retirada temporal para corrixir os abultados erros de cálculo que este grupo municipal puxo de manifesto nese expediente, para que vostedes os corrixiran coa intencionalidade de volver a traelo ao pleno para ser sometido a debate. En ningún caso se votou o seu desistimento, en ningún caso, que é o que vostede pretende aprobar de forma unilateral, arrogándose, como dicimos, unha competencia que non ten. Como ben lle poderían e deberían de informar os técnicos que a rodean, e incluso a propia asesora persoal que ten, calquer expediente que vostede traen a debate ante o máximo órgano de goberno deste Concello de Burela, enténdase este pleno, está baixo o seu amparo ata que o propio pleno desta corporación decida aprobalo ou quitalo do medio. Como a base do expediente do suplemento de crédito que traen vostedes aquí hoxe, o expediente 1811/2026, é precisamente ese desistimento do expediente 1322/2026, ao que lle engaden máis gasto, este punto non pode ser debatido ata que este pleno, que é o único que ten competencia, decida o que facer co expediente anterior. Como calquera veciño ou veciña poderá comprobar o que se votou en sede plenaria o pasado 28 de maio, van a ter moi fácil dirimir o que aquí denuncianos a formación, xa que é moi sinxelo consultar e entender o que di a clara normativa a este respecto. Despois, cando a palabra prevaricación campe por Burela, que ninguén se bota as mans á cabeza. O Grupo Municipal Popular vai a seguir exercendo con rigor a súa labor de fiscalización das irregularidades continuas e constantes que o seu goberno está a cometer á fronte do Concello de Burela. E seguiremos a denunciadas tomando, de ser o caso, as medidas xudiciais oportunas para reverter a senda da legalidade a desgobernanza que están a exercer vostedes. Moitas gracias. Señor Rouco, confunde providencia de alcaldía co expediente a proposta de resolución e os puntos de acordo unha vez máis. O que se trae a este pleno é que, de verdad, deberán primeiro entender os expedientes e saber o que estamos aprobando. Na proposta de resolución, no texto dispositivo, hai o primeiro punto, que é aprobar inicialmente o expediente de modificacións de crédito, o segundo punto, esta modificación financiase con cargo ao remanente de tesourería, e o terceiro, expor este expediente ao público. Iso é o que traemos hoxe aquí a este pleno para aprobar. A parte, como trae todo escrito, claro, a miña compañeira xa lle dixo que eses abultados erros de cálculo que acaba de ler no seu escrito non eran tales, xa que intentou que a poboación pensara en 200 e pico de mil euros, incluso nun momento dado do pleno fala de medio millón, e foron 6.000 euros. Tiña erro o expediente? Sí. Tiña unha errata? Sí, de 6.000 euros, un erro de cálculo. Pero vostede continúa mencionando a asesora persoal, cando a palabra prevaricación campe por Burela. Eu creo que calquera persoa que está vendo este pleno creo que sabe perfectamente o que vostede pretende. E, desde logo, non é axudar a este Concello. Señor Pillado, tome a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, empezando polo importante, que é o punto do orde do día que temos aquí, trátase dun procedimento que este Concello precisa para avanzar e dotar de máis e mellores servizos ao noso Concello, dos que disfrute a veciñanza, e iso ten que ser importante. Pero, ben, eu quero aproveitar, porque con este expediente do que se está a falar, ou cos expedientes do que se está a falar, podemos explicar moi ben o que acontece cando alguén non quere traballar ou non quere sumar ou non quere colaborar e non quere traballar pola veciñanza de Burela, e cando alguén si que o quere facer, non? No anterior pleno ordinario, o voceiro do PP falou de moitas partidas erróneas, que eran dúas, e chegou a decir ou iniciar o seu argumentario falando dun desfase duns 200.000 euros. Ben, como os acaba de decir, eran 6.000 euros de diferencia en dúas partidas,
sobre o total eran un 0,33%. Ese é o abultado erro de cálculo que vostede detectou, un 0,33%. Pero claro, eu son partidario de cando nos asiste a razón non fai falta mentir, e vostede que nunha parte tiña razón porque había un erro, pero minteu, porque falou de cantidades, falou de que había moitas máis partidas, eran dúas as partidas nas que estaban erradas, para utilizar a manipulación, a tergiversación, as medias verdades que acaban sendo mentiras, para poñer paus no camiño e paralizar algo que é preciso para o Concello. En contraposición a isto, sin embargo, na comisión informativa da pasada semana, a súa compañeira, Encarna Bernal, nunha actitude que a honra lle quero agradecer, fixo preguntas totalmente justificadas e constructivas, e gracias a iso pudemos corrixir outra pequena confusión que había con unha partida que xa se trouxo corrixida a este pleno. Iso é o que pasa cando se quere traballar polo ben, e se quere sumar e intentar entre todos debater, propoñer e chegar a acordos polo ben da veciñanza de Burela, que é o que quere que fagamos. Sacar as cousas adiante e intentar colaborar e chegar a acordos. Evidentemente, dentro da discrepancia, hai veces que non se pode chegar a acordos, pero é algo no que eu creo que a veciñanza tamén valora, é o que queren, que traballemos para ela sin importarnos os intereses particulares de cada quen, non? Nós, dende este grupo político, dende o Benegal, fai tempo que nos dimos conta de que era necesario intentar estar nesa línea de acordos, e vamos a seguir traballando sempre para poder chegar a acordos, se pode ser con todos os grupos, pero polo menos estar na línea de acordo, porque, como digo sempre, Burela é amor, polo momento nada máis. Grazas. Señora Hijo. Sí, grazas. Nada, mentras que o voceiro do PP fala de incompetencias e prevaricación, nos presentamos investimentos en deporte, en cultura, en seguridade, en accesibilidade, en mobilidade peonil, en espazos públicos, en eficiencia enerxética e en servicios sociais. Hai unha aposta clara por modernizar instalacións, humanizar rúas, rehabilitar parques, mellorar a biblioteca e seguir facendo unha vila máis cómoda e máis segura. Isto é o que hoxe propoñemos aquí neste pleno. Gracias. Señor Rouco. Sí, moitas gracias. Repito, vimos a solicitar ahora o auxilio do secretario antes de continuar co debate. Un punto da orde do día que foi levado a pleno, que foi retirado temporalmente para volver a traer a pleno e volver a debatilo e tomar a decisión que se estime, pode ser retirado mediante providencia da alcaldía de forma unilateral pola alcaldesa ou o alcalde no seu momento, acordando o desistimento de forma unilateral. O único que lle podo responder é que a normativa vixente, o artigo 92 do ROF, sinala que cualquier concejal podrá pedir durante el debate la retirada de algún expediente, incluido en el orden del día, a efecto de que se incorporen al mismo documentos o informes y también que el expediente quede sobre la mesa, aplazándose su discusión para la siguiente sesión. En ambos casos, la petición será votada tras terminar el debate y antes de proceder a la votación sobre el fondo del asunto. Si la mayoría simple votase a favor de la petición, no habrá lugar a votar la propuesta de acuerdo. Por lo tanto, en este caso, o ROF, no artigo 92, sinala que deberá quedar sobre a mesa aplazándose a discusión para a seguinte sesión. En todo caso, o expediente aquel que quedase retirado. O meu xuizo, é certo que se ven, eso debería ter vido a este pleno, este expediente non é exactamente aquel expediente que quedara retirado, non ten a mesma numeración, non ten os mesmos importes, nin ten os mesmos conceptos. Entendo que está respondida a pregunta. Ben, continúo. Acaba de aclararlo perfectamente o señor secretario. Non é exactamente o mismo, non ten o mesmo número, os mesmos conceptos, pero é a base, o 95% deste expediente é o expediente 1322 que vostede desistiu unilateralmente. Acaba de dicir o señor secretario, a normativa é clara e contundente. Debe volver a traerse a pleno ese expediente, que vostede desistiu unilateralmente, arrogándose unha competencia que non ten, para ver o que se fai, para que o máximo órgano de goberno deste Concello, que é o pleno da corporación, decida o que facer. Porque este expediente, o 1322, que vostede desistiu unilateralmente, insistimos, arrogándose competencias que non ten, correspondelle única e exclusivamente decidir o seu futuro ao pleno desta corporación, non a vostede. E ese expediente é a base deste novo expediente que vostedes traen aquí, o 1811/2026. Iso é facilmente comprensible por calquera veciño ou veciña. E calquera veciño ou veciña, repito, que consulte a videoacta
do pasado 28 de maio, xoves 28 de maio, a partir do minuto 30, 32, aproximadamente, cando vostede solicitou que se iba a votar, dixo claramente, non falou nada de desistimento, dixo claramente que iban a tratar de revertir os erros que atoparan, volver a traer o expediente a outro pleno. Vostede non é quen para retirar, para desistir, para anular un expediente que está baixo o amparo do pleno da corporación. Estamos advertindo públicamente, claramente. Sorpréndenos bastante que no informe de intervención non figura absolutamente nada disto, e tamén nos sorprendeu bastante, debemos dicilo, que non houbera ningún informe de Secretaría. Entendemos que consideraron que non era competencia da Secretaría intervir neste asunto. Acaba de dicilo claramente, o señor secretario, acaba de dicilo claramente. E con respecto ás artimañas que empregan vostedes habitualmente, ata o día de hoxe o Grupo Municipal Popular non se equivocou nunca. Nunca. No pleno anterior, se houbera un erro simplemente de 6.000 euros, houbera no corrixido, no receso que solicitaron. Pero estuveron aí torpedeándose vostedes mesmos, intentando arranxalo para non ter que retiralo do punto da orde do día, e non foron capaces. Por qué? Porque había máis erros. Agora din o que din, porque, efectivamente, pretenden non traer ese expediente. E iso dá moito que pensar. Por que non trae vostede outra vez a debate ese expediente? Dá moito que pensar, Dá a sensación de que hai algo que tratan de ocultar. De feito, sorprendeulle bastante a miña compañeira, a que alabou o señor Pillado, bastante na comisión do outro día que cando anunciou que había un erro, unha duplicidade de partidas, por enésima vez, unha duplicidade de partidas de 45.000 euros, 45.000 ou 50.000 euros, máis ou menos, 45, sí. O señor interventor nin se inmutou. Era como se xa o soupera. Daba a sensación esa, na súa actitude. Simplemente decidiron cambiálo, sí, vale, e na máis. Pero, unha vez máis, traían un expediente con cálculos errados. E logo agora chegan aquí, así, de palabra, de boquilla, sin aportar ningún tipo de documentación, sin debatir o expediente que tiña que ser debatido hoxe ou outro día, que tiña que volver a ser traído ao pleno o 1322, que é a base deste novo expediente. Repetimos, o 90 ou 95% do orzamento deste expediente corresponde ao expediente anterior. As partidas son calcadas, Logo vostede está a cometer unha irregularidade manifesta, pero manifesta. Despois non se queixe. Despois non se bota as mãos á cabeza e non se queixe se exercemos o noso dereito á hora de intentar revertir a legalidade que vostede trata de sustraer neste Concello. O que ten que ter claro o ABC de calquera goberno, incluído o local, é ter claro cales son as competencias e cales non son as competencias que ten un goberno, ou unha alcaldesa neste caso. E vostede é incompetente para tomar esta decisión. É o pleno da corporación, tal e como figura na normativa, quen ten que tomar a decisión sobre ese expediente. E repetimos, ese expediente é a base do actual expediente. Logo vostede está traendo aquí a punto da orde do día un expediente duplicado. Duplicado. Porque o anterior, vostede anulouno de forma totalmente unilateral. Así que nós, como comprenderá, non vamos a apoiar ningún tipo de ilegalidade manifesta cometida por vostede e o seu equipo de goberno. Isto, como non pode ser de outro modo, e a Deus gracias, vai quedar grabado e poderase empregar onde seña menester. Vostedes saberán o que fan, despois non se queixen. Moitas gracias. Unha vez máis, ameazas do voceiro do Partido Popular. Evidentemente, o expediente que se trae é un expediente diferente. Este expediente, se hai que desistilo no pleno, non teremos problema ningún en desistilo no seguinte pleno, pero en todo caso o que estamos aprobando hoxe é un expediente diferente porque sofreu modificacións. Intenta, unha vez máis, o sea, sen aportar ningún tipo de documento, vimos este pleno. Iso non é verdade. Non é verdade. Di que o Partido Popular non minte, ameaza, despois non se queixe se facemos uso. Cantas veces denunciou o Partido Popular e cantas veces ganou? Porque diso non fala en estes plenos. Diso non fala nos nosos plenos, pero cantas veces xa denunciou o Partido Popular a este equipo de goberno e cantas veces gañou. Igual é que algunha vez sí que se equivoca.
En todo caso, entendo que non estamos cometendo ningún tipo de ilegalidade, como pretende dar a entender unha vez máis o voceiro do Partido Popular. Estamos aprobando un expediente distinto, é unha modificación de crédito, leva, como ben dixo, dice por un lado, sen aportar ningún tipo de documentos, pero por outra parte di, as partidas son calcadas, evidentemente. As partidas son as que queríamos aprobar no anterior pleno, e modificáronse algunhas outras, como pode ser o semáforo, que se nos estropeou fai pouco, o cableado que tamén detectamos durante as festas patronais e que necesitamos facer unha modificación, non moito máis. A donde quere chegar o voceiro do Partido Popular hai que ter un pouco de mala fe para chegar a ese punto, eu non chego. Señor Pillado. Grazas, señora alcaldesa, por facer un símil futbolístico. Había un adestrador nesta vila que a veces decía é importante non estorbar. E aquí se ve, como decía antes, que hai xente que está para axudar e hai xente que se ve que está para estorbar. Falou vostede de fiscalizar con rigores o que fixo a señora Encarna Bernal na comisión informativa da pasada semana. Vostede o que está intentando facer agora é seguir estorbando. Pero xa non é falar de medidas verdades, xa é mentir directamente, porque usted acaba de decir que o erro non era de 6.000 euros, que había moitos máis. Non, está claro que o erro son 6.000 euros, non hai máis. Eso demostrouse claramente. Vostede, por outra parte, por sorte non estaba na comisión informativa, pero arróxase a capacidade de valorar a reacción de un das persoas que estaban ali ante algo que se dixo, sin estar ali. Sin estar ali, vostede sabe como reaccionou cada que, logo volve a duvidar do traballo de intervención e de secretaría. Pense a valerlle a explicación que lle dou, pero logo non lle valeu o se que houbera ou non houbera informe. Pero todo isto, o que dicía de estorbar ou de traballar e sumar, o que delata é que temos un proxecto, que queremos traballar por Burela, sacando adiante unha cantidade grande de actuacións, obras e servizos que van a vir ou que van a gozar aos veciños e as veciñas de Burela, e que non ten proxecto. Porque vostede, como aquí, claro, había que vir a valorar, analizar e fiscalizar exactamente a proposta que teremos cunha cantidade grande de melloras, de obras e de actuacións e servizos, pero no canto disso, de facer o seu traballo político, o que fai é intentar estorbar. Por que? Porque o PP de Burela non ten proxecto para Burela, e iso é a razón é a causa de que vostede faga esa especie de performance aquí, e nós seguimos traballando e por iso estamos a favor desta proposta. Moitas gracias. Ben, procedemos á votación do expediente 1811 do presente ano. Sí, na proposta de alcaldía, no punto segundo, imos a modificar por este erro que se detectou na comisión informativa esa partida duplicada, que eran 45.000. Entón, o segundo punto sería esta modificación financiase con cargo ao remanente de tesourería do exercicio anterior nos seguintes termos: a aplicación 87.000, consignación 0, modificacións 956.273,08, suplemento de crédito 2.061.561,49, consignación definitiva 3.017.834,57. As dúas tablas serían coincidentes. Agora sí, procedemos a votar este punto. Votos a favor. 6 votos a favor, votos en contra, 4 votos en contra. Queda aprobada esta modificación de créditos, que o único que busca é mellorar Burela, que para iso estamos aquí. Moitísimas gracias por acudir e por estar pendente deste pleno. Bo día.